só como plátanos. Porque me estriñe. E así podo escribir no retrete, cómodo e aliviado de ti. Lanzas dardos pola boca e arrincas mi alma con cada palabra que pronuncias. Ás veces deberías de pensar antes de falar, porque de tantas veces que me matas, algunhas pode ser que non resucite e me marche. E despois lamentarás o dito, o feito, o escupido. E o teu orgullo non te deixará ver a verdade evidente. Se puidera controlar a sinrazón dos teus actos, se puidera abrir a xanela na que vivimos, se puidera non fose un contigo. Aferrome aos teus osos como unha árbore ao seu reír. Non podes entender, amor, que se ti cas, caio eu. E o mundo xa non parece tan habitado. Palabras, dardos con veneno, cargadas para ser impactadas no máis profundo do meu ser. Todo pasa a ser nada. Nada pasa a ser todo. Unha ecuación con resultado negativo na escala dos sentimentos, onde nós xogamos o partido máis difícil, o de intentar querernos. Feliz.